Suaves. Non me importa que sexan de plástico, están de moda. Ai, Puriña, cantas sorpresas tes. Eta, bicho! Que? Onde estamos? Que pasou? Que dor de cabeza. Creo que me serviron algo en mal estado. Sí, muller, sí. Unhas prostitutas meteríanche droga no colacao, claro. Alguén me pasa a miña mochila, creo que levo ibuprofeno. Ti quen carallo es? Imos a morrer todos. Oh, Crisno, oh Visno, traédme paz neste tránsito escuro. Un accidente, non tiven que facer un parte. Rapaces, non é por estragar a festa, pero aí atrás veñen uns matóns a por nós, se séguenos de cerca deberíamos correr. Os matóns? Eh? Tía, veña que nos papan. Ei, se nos metemos nese polígono seralles máis chungo atoparnos. Pipo, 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 pi, pipo, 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 pi. Queredes parar e concentrarvos, estamos nunha persecución. Perdón. Perdón. Veña. Stay here, please. Vós tamén vedes luceciñas de cores ou só é cousa miña? Rápido, metámonos nun sitio destes. Rápido. Vamos, aquí llegando, eh. Dispersión. Será prudente. Ti déixate levar. Espero que teñan Cosmopolitan. Maître, a quen hai que subornar aquí para conseguir un cóctel? Suborno? Hai mellores maneiras de conseguir unha copa. Ti es máis de copa ancha ou de vaso de tubo? Que amables! Eu sempre copa, e se non hai Cosmopolitan, ben me vale un sex on the beach. Desculpe, bela dama. Deberonche caer porque eres a flor máis bonita do local. Opa! Hoxe dianteira tiñamos ganado mundial, me cago en... Mima, quen fose birullo pra verte dúas veces. Que non? Que la... Bueno, vamos ao bandullo pra apagar o lume. Mi má. Vaya hembra. Chavala, ven aquí. Ven aquí. Venga. Vanme poñer un Laios con Fanta e a señorita o que estea a beber. Eh? Que exuberancia. Así é como me chaman neste polígono. Señorita, chavala. Que vulgaridade é esta, por Dios? Sen botánicos nin nada. Veña, poñe unhas mondarinas aí ou algo. Veña. Como me poñen os sibaritas. Fago masaxe multidisciplinar. Son moi flexible. Pois en vida, grande. Meu avó sempre dicía: confía en todo o mundo, pero corta sempre as cartas. Eh? Eh? Ah, sí? Pois meu avó morreu por tocarme os collóns durante unha partida. Como berraba o cabrón cando lle pisaba o tubo aquel. Unha mágoa. Agora aquí a botar un órdago á grande. Pois espero que o vello só che ensinase a cortar as cartas. Seguro que en México se fai así. Ah. Non te desvíes do rumbo, mariñeiro. Só estaba comprobando a carga de popa, nena. Pedra, papel, tesoira. Por certo, eu son Tino Hernández, para servirle a Dios e a usted. E ti aínda non me dixeches como te chamas. Non pretenderás escapar a medianoite, como a Cincenta. Non. Non fan zapatos de cristal da miña talla. Pura. Chámome Pura. Pero espera un momento. Hai unha cousa que debes saber de min e é que os No. Ninguén é perfecto. E a quen lle amarga un doce, aínda que sexa unha caña de crema. Xa nada poderá separarnos. Vos, atopade a rata. Ten que aprender a non coller cousas alleas. E ti xa estás buscando entre estas bonequiñas os teus colegas. Quero o paquete aquí e agora. Non poderíamos sentarnos e falar as cousas? Seguro que é todo un malentendido e que non fai falla chegar á violencia. Se queres paz, prepárate para a guerra. Ah, claro. Sí, sí. Ciao, hola, ciao. Samantha, nena, baixa a música e sube un chisquiño a xaia. <laughs> Boas noites, coelliñas e coelliños. Sei que hoxe saístes das vosas tobeiras na procura dunhas boas cenouras. Pois aquí ídelas atopar. <laughs> E pra ir quecendo o ambiente, abrindo boca, temos connosco unha parelliña de namorados que nos vai deleitar coas súas románticas cancións. <laughs> Damos un forte aplauso de benvida ao coello da sorte a Carmen e Pedro. Amizades luxuriosas. <laughs> Samantha, nena, como vai esa saia? Chaval, ven a.